Meus queridos mariñeiros e mariñeiras, aquí estou, no Gran Cormorán. Que? Sí, dime. Vamos dar un discurso largo, pois explicamos, cortamos, depois montamos, vai. Un catamarán con visión submarina e celestial. Imos a zarpar o día 15 de xuño, sábado, nunha viaxe cósmica pola ría de Arousa. Despois daremos de cenar, pero non fomos ao barato. E a medianoite fondearemos no medio da ría e a banda vai tocar como si morrera mañana. Cuidado, que como estamos en aguas internacionales, aquí se pode fumar e beber o que se queira. ¡Ay, ay,